no ano 40 ou antes, veu para toda esta zona gran cantidad de chicharro. Chamábame chicharrón porque era así. Non era o chicharro ese así, nin así. Era chicharrón. Iban as lanchas, mi padre mandaba unha delas, unha lancha desas. Era patrón de costa, patrón de litoral, vamos. Levaba 3 ou 4 homes con él. Iban, lanzaban o aparello, veña a cargar de chicharrón. As fábricas, funcionaban 2 fábricas aquí, eu recordo 2, non sei se hubo máis, pero 2, non, máis non. Viñan as lanchas, comprábanlo todo para envasar, había, vamos, facían a cousa de chicharro a vinagreta, me parece que era, ou algo así. Moi rico, daquela era riquísimo. Entón, incluso se salaba, comprabas ou traían ese pescado, e salábaslo nunha caixa de madeira, e logo iso está unha semana ou 15 días, sacábaslos, era un bacalao riquísimo. Facían uns grandes potes de comida con patacas e guisotes de eso, non? Eso é unha das causas que tamén promovía logo a falta de cuartos, porque, bueno, había que comer o que había. O aceite eran 100 pesetas un litro de aceite. Xa che digo, eu que ganaba 7 pesetas ou... Non quero decir, ganaría algo máis, pero por aí,